Achegas a noite boa e toca dar a puntada aos últimos preparativos do menú. E son moitos os veciños que apostan por mercar o marisco o propio día. Nas prazas de abastos, agárdase que estes días haxa máis demanda dos produtos do mar, que este ano marcan prezos máis accesibles que o anterior. As prazas e mercados de abastos da comarca concentrarán estes días un gran número de compradores. O Nadal está moi preto e as praceiras agardan movemento nas datas previas, aínda que polo de agora o volume das vendas está a ser inferior ao do ano pasado. Pois a verdade é que se frenaron un pouquiño as ventas, estamos un pouco desconcertadas, pero non sabemos se é que a xente está esperando hasta o último día, como a sempre, é verdade que algunha xente xa comprou para conxelar, pero bueno, esperábamos que a venta fora un goteo máis continuado, en cambio non é así. Os prezos están a ser máis accesibles que o ano anterior, pero hai menos movemento. Hoxe, as centolas rondaban os 20-25 euros o quilo, o boi entre 16 e 20 euros o quilo, e o camarón pequeno entre 25 e 30 euros. E bueno, estamos vendendo bastante centola, bastante buey, bastante nécora, sobre todo foise vendendo produto para congelar. E agora, xa che digo, estamos esperando pois ao último momento a ver que pasa. Os percebes non teñen moita presenza no mercado municipal de Boiro polo alto prezo que están a ter en lonxa. Bueno, a verdad que está tamén un pouco desconcertante, porque hai días que a verdad que o género está incomprable para aquí, para nós, para a zona onde estamos, e outros días pois que baixa bastante en picado. E bueno, nós aí témonos que un pouco, digamos, que atener a zona, hai mariscos que se nos escapan para aquí, para estos mercados, como pode ser o percebe, o camarón grande, todo isto, pois nós xa aquí xa non podemos compralo, porque non temos ese mercado, nin ese público, sabes, nin esas demandas. Os encargos non fallan, aínda que Silva falle un chamamento a que a xente acuda en persoa ao mercado para ver o produto. E si hai encargos, o que pasa que nós sempre intentamos, cando hai estos, digamos, estos descalabros e estos cambios tan drásticos nos precios, sempre recomendamos a xente que ese día que veña e que mire o género e que compre o que poida chegar, porque a veces, por exemplo, están acostumbrados a levar nécora pequena a un precio, ese día o millor pues, é máis pequena e máis cara. Entón, eu si collemos encargas, obviamente, porque tamén temos pedidos para fora, que nos dá moito a vida, a verdad. Estamos traballando moi ben para Madrid, Barcelona, bueno, aquí tamén xa che digo, pero aquí vemos que hai unha frenada importante. O venres, día de noite boa, os mercados e as prazas de abastos abrirán, xa que nos menús haberá moito peixe e marisco que a xente prefire mercar fresco. Marisco, porque somos todos solos polo marisco, así se pode para un día ao ano, si se pode marisco é poder ser fresco. Máis ou menos, pero marisco sempre. Pois unha pa asada, ou un polo da casa asado, ou un pernil da casa asado, ou o que sea, pero marisco non, pero a carne é sempre da casa. O marisco é dese día comprado fresco. Si pode ser, é dese día comprado fresco. Menos as vieiras, que este ano decantámonos por comprarlas a xogar, porque nas encontrei, comprarlas congeladas, as cunchas teño a seu, e depende, a ver como salen, se salen repetiremos, se non salen, pois... Eu non, porque vou a fora, entón vou de invitada, entón dixeronme, non compres nada a miña nai, eu fixenlle moito caso, entón, se non lle fago caso a ela, que lle vou facer? E sabe se eles xa teñen preparado... Ai, si, sí, eles xa teñen o menú, non sei o que, non sei o que teñen, pero que o teñen, si. Sí. Non esperan ao último día para... Non, eles van despacinho, pouquinho a pouco. A ver, hai cousas que ao mesmo día, ou día antes. Bueno, un día polo, que eu teño polo casero, e dispós peixe. E marisco tamén, por suposto. Te preferes o marisco peixe fresco? Sí, sí. Non, fresco. Sí. A pesar de que estas datas invitan a xuntarse e a desfrutar coa familia, a precaución estará de novo presente. Preparar pouco porque somos poucos e con esta historia que estamos pasando, moito cuidado e moito cuidado porque isto está moi mal.